O tempo corre na contra do proxecto da nova praza de abastos de Cambados. O Concello necesita ter o plan especial aprobado polas diferentes administracións antes de setembro, mes no que vence o estudo da avaliación ambiental. O bipartito vese nesta situación tras meses agardando polo plan especial que Portos de Galicia remitiu esta semana. Conleva unha gran tarefa administrativa, aparte uns prazos longos por parte das administracións para aportar a documentación, co cal nos vemos que nos atopamos con unha situación xusta ou o seguinte para poder tramitar o plan especial. Para evitar que se lles esgote o prazo, o Concello de Cambados solicitará unha moratoria a Medio Ambiente. Creemos que seguramente non chegue o tempo para facelo, por iso queremos reunirnos con Medio Ambiente para ver a posibilidade de que nos ceda unha moratoria, digamos, por a situación excepcional desta aprobación deste plan especial, se nos pode conseguir unha moratoria, se nos pode conceder unha moratoria para a tramitación do mesmo. A aprobación do plan especial é vital para o futuro da nova praza de abastos de Cambados, pero tamén para outros proxectos do Concello na zona portuaria. E xa non é só pola construción da nova praza, que é urgente, senón que tamén que é un documento que é esencial pois para poder conceder licencias de obras no Peirao de Cambados e no entorno do Peirao no Porto de Tragove, no Porto de Santomé e na franxa litoral, digamos, de Cambados, e que entendemos que é preciso. Ademais, que ese documento, ter o plan especial aprobado, é preciso para poder solicitar a desafectacións de distintas zonas que entendemos que xa non son de portos, nin teñen uso portuario, e que teñan que pasar a titularidade do Concello. De non estar aprobado este ano, o proxecto tamén podería perder a súa financiación, unha cantidade que ascende aos 3 millóns de euros tralo acordo acadado coa Xunta de Galicia e o Ministerio de Fomento.